Temáticas principais que surdiron no traballo na aula foron principalmente sobre a labor do alcalde como o seu traballo profesional como alcalde. Pois tiña interés en saber cales eran as súas funcións, como estaba o concello, as tarefas que tiña no concello, e logo temas de solucionar problemas do concello, que aquí non saíron todos, pero sobre todo temas relacionados co seu centro, coas súas calles, coas súas zonas de ámbito habitual, onde desenvolven a súa actividade, parques, cosas similares. Generalmente, o último jueves de cada mes, temos o que se denomina pleno ordinario, que, bueno, que tamén moitas veces, según vayan surgindo os distintos temas que teñen o concello, a veces facemos o que denominamos plenos extraordinarios. Desde la Concejalía de Educación se proponen una serie de actividades para que los alumnos conozcan la vida y el funcionamiento del ayuntamiento. Entre estas actividades está la actividad de pleno escolar para que visiten el concello, para que sepan cómo funciona, para que sepan cómo se realiza un pleno, las decisiones que se toman, que está la figura del alcalde, la figura de la secretaria, la figura del interventor y dónde están ubicados los concejales.